a Castaña, que reventou de risa. Unha vez ían de camiño unha brasa de carbón, unha palla e unha castaña. Camiñando, camiñando, chegaron a un río e non sabían como cruzalo. A castaña, que era moi lista, propuso o seguinte: como a palla pode flotar na auga, eu subirei por riba dela e levarame nadando cara a outra beira do río. Logo volverá e poderá levarte a ti, dixo dirixíndose á brasa. As dúas pareceulles moi ben, e así se fixo. Primeiro a palla pasou a castaña. E logo volveu pola brasa de carbón. Mas cando estaba na metade do río, a palla sentiu que se queimaba coa calor da brasa e, case sen querer, fixo un movimento brusco e dunha sacudida guindou na auga. Cando a castaña viu isto, deulle un ataque de risa. Ría tanto de ver a brasa mollada e con tanta forza que reventou. Nestas chegou a palla á beira do río toda chamuscada. A brasa chegou máis tarde, apagada e completamente enchoupada. Ademais, as dúas estaban moi enfadadas coa castaña, porque río cando elas o pasaban mal. Pero cando viron que co riso reventara o seu pelexo e que estaba desfeita, compadecéronse dela. Eleváronno ao xastre para que lle remendase o furado. O xastre só tiña un anaco de tea de cor máis clara que o da pel da castaña, e tivo que amañala poñéndolle un anaco desa cor. Por iso, agora andan todas as castañas cun anaquiño de pel máis clara. E colorín colorado, este conto xa está rematado. Por un lado e polo outro, mañá contamos outro.